Abrahim ten 11 anos e do Sáhara e leva 4 anos vivindo os veráns cunha familia de Vilaxoán en Vilagarcía. El, ao igual que o resto dos seus 25 compañeiros, ten moi claro o que máis lle gustou destas vacacións. Aquí en los cochitos, en todos los lados, en la playa, en la piscina, en todos los lados. O Concello de Vilagarcía despediu esta mañá no consistorio os 26 rapaces e rapazas saharauis que pasaron os meses de xullo e agosto con familias da comarca, dentro do programa Vacacións en Paz que organiza a Asociación Solidaridade Galega co pobo saharaui do Salnés. O Grove, Sanxenxo, Cambados, Ribadumia, Vilanova, Vilagarcía. Eles están contentos porque se van a casa, pero tamén están tristes porque pues, están na zona ben, que a alimentación que é distinto, que ali teñen moita carencia porque ali cada vez a axuda humanitaria está baixando moitísimo. Aquí van ao médico, Sogaps ten varios proxectos como é o sanitario, que lle están preparando para mandar ahora nos avións. Entre o martes e o mércores que ven, este grupo de rapaces volverá aos seus fogares e de seguro que levarán todos consigo, ademais da mochila con material escolar coa que foron agasallados esta mañá en Rabella, todas as experiencias vividas estes 2 meses e o agarimo das súas familias de acollida, tal e como lle contaron esta mañá a tenente de alcalde Vilagarcía, Tania García. La fiesta y la piscina, en la playa y todo, y vacaciones también. O sea que lo pasaste muy bien, ¿no? Sí. Mucho, muy bien. ¿Sí? Mi familia es muy buena. Qué suerte, ¿eh? Sí. Fui a la playa, piscina y al río, lo que me gusta. Y al parque de la piscina, del tobogán, es que y me gusta la familia. Nunca tenemos en casa, siempre vacaciones en la fiesta. Ahora tengo sueño. Para eles a iniciativa é, ademais de divertida, esencial para evitar padecer os 57 graos os que chegan en verán nos campamentos de refuxiados nos que viven, pero para as familias acolledoras chegan a converterse en verdadeiros fillos e a maioría repite. No meu caso é increíble, non che podo dicir que para min é miña filla, aquí, sei quen é a nai, vou todos os anos ali, que los un montón, os pais e todo, pero aquí non se podía ser mellor, ademais me tocou unha boísima, vamos. Cámbiache a forma de ver as cousas, a valorar moitísimo as cousas que hai aquí, que ali non hai nada. Pero bueno, eles son felices, con nada son felices, podo asegurar. Cando marchen a próxima semana deixarán un grande valeiro nestas familias do Salnés, pero tamén, tal e como nos confesaron esta mañá, algún que outro corazón partido. Vamos a andar con chavales y todo. ¿Sí? Sí. O sea, ¿dejaste alguna novieta aquí? Sí. ¡Ah! Ya tengo muchas novias aquí. ¿Muchas? Sí. Eres un rompecorazones. Sí.